A sede de Servizos Sociais de Portonovo conta dende este mércores cunha nova prestación. Trátase da primeira oficina da comarca do Salnés especializada na atención a inmigrantes, un proxecto que é unha realidade grazas á colaboración entre o Concello de Sanxenxo e a ONG ACEM. Pois isto é froito da colaboración e tamén pois desa X do IRPF social que ten como consecuencia que eses impostos ou se poidan ser un servizo de orientación xurídica e que as persoas pois inmigrantes, estranxeiras que necesiten este asesoramento e información poidan exercer o seu dereito e isto pois vai contribuir á súa inclusión laboral. Porque este servizo marcase dentro do proxecto Gadea, a Xunta destina este ano case 98.000 euros da convocatoria de axudas con cargo ao 0,7% do IRPF. O programa Cadea, que é un programa que vai dirixido ás persoas que se encontran, persoas migrantes que se encontran en risco de exclusión social, un programa pois que lle vai a facilitar pois ese asesoramento, esa información, asesoramento xurídico, social, especializado, pois que necesitan pois nesa primeira pois oportunidade, non, esa primeira chegada das persoas cando chegan aquí. Dende o Concello de Sanxenxo salientaron que este servizo será unha oportunidade para os usuarios e tamén para o municipio e o resto da comarca. Porque necesitamos traballadores aquí e ojalá a gran maioría dos que veñen aquí a asesorarse depois poidan traballar en Sanxenxo, co que se trata é de ter inclusión social e que podan buscar pois unha mellor vida na nosa comarca, pero se pode ser en Sanxenxo mellor. Estos son para os inmigrantes que temos non só no Concello de Sanxenxo, senón en toda a comarca do Salnés, que cada vez son máis persoas que veñen con unhas situacións moi complexas. Vale, entón o que se vai a producir aquí pois nacionalidade, situación de arraigo, para permisos de traballo, todo o que teña que ver coa documentación que teñen e que poida asegurarlles eles ter un futuro no noso país. Nestas instalacións, os inmigrantes recibirán información laboral ou xurídica. Isto é moi importante porque as persoas se teñen seguridade xurídica, as persoas poden traballar o que queren. Para desenvolverse, para incluirse na nosa sociedade, necesitan autonomía como todos e todas a través do emprego. Isto é unha oportunidade. Para poder acceder a este servizo será preciso solicitar unha cita previa por correo electrónico ou no teléfono 986 72 79 01.